A Praza da Pedreira de Pontevedra converterase un ano máis no escenario do Flop Cinema, un festival de cine ao aire libre que busca visibilizar ao colectivo LGTBIQ+. É unha iniciativa que nace para visibilizar a diversidade sexual e de xénero e pensamos que o cine, que é un instrumento moi importante dentro das distintas expresións artísticas para contar historias e tamén para crear referentes a nivel internacional e a nivel galego. O Flop Cinema arrancará o vindeiro 29 de xuño ás 10:30 da noite coa película Noite Irisada. Ademais, este mesmo día haberá un cineforum coa directora da obra, Beatriz Vázquez, e con Nina Santos. O martes 30 de xuño continuará a programación co filme Linguas Desatadas, unha selección do Cineclube Pontevedra. Rix o que fai é utilizar a súa biografía, a súa experiencia, expoñer mesmo o seu corpo diante da cámara para facer como unha doble crítica antinormativa contra a sociedade e contra a cultura estadounidense, desenmascarando pois o racismo que el viviu por unha banda no interior da comunidade gay e pola outra pois a homofobia e o sexismo que viviu en boa parte do nacionalismo negro. Este ciclo de cinema continuará o mércores 1 de xullo cunha selección de curtametraxes a cargo do FIC Bueu. Entre as obras elixidas destaca a obra galega Fumando Espero. Unha proposta dun director galego que se chama Fumando Espero, que conta a historia de dous amigos que se reencontran despois de moito tempo e que van a deixarse levar un pouco pois pola paixón e pola amizade, unha amizade un pouco máis complexa. Por último, neste ciclo chegarán á capital da provincia dúas seleccións de Avante Pontevedra e de Novos Cinemas, de Handmaiden e Crazy. A película que programa Avante Pontevedra de Handmaiden, A Doncela, de Park Chan-wook, para min é un dos mellores traballos dese ano e a través deses 145 minutos traza unha historia de amor feminino nun contexto onde o erotismo de natureza literaria e erótica masculina vai dominando o relato. A película que programamos nós en Novos Cinemas, Crazy, de Jean-Marc Vallée, foi unha das películas máis exitosas do Festival de Xixón nese ano. É unha película sobre amor, o amor dun fillo cara a un pai. A película desenvolvese dende os anos 60 hasta a actualidade, pero fundamentalmente na conformación do imaginario sentimental do personaxe protagonista, que é un rapaz, e como intenta non ferir o seu pai ocultando cales son os seus verdadeiros sentimentos e a súa identidade sexual. Todas as proxeccións serán gratuítas e, como non podía ser doutro xeito nestes tempos de coronavirus, haberá aforo limitado.